Outes necesita un cambio, un goberno novo, un goberno que aposte polo futuro. Queremos un concello donde as mulleres decidan. Un concello que aposte pola creación de emprego e o desenvolvemento económico. Un concello onde a xente nova non teña que emigrar. Queremos un concello con servicios de calidade para os nosos rapaces e os nosos maiores. Un concello que coide e poña en valor o seu patrimonio. Traballo, seriedade, transparencia e participación. Esos son os nosos principios. O noso compromiso co pobo de Outes, o noso compromiso para gobernar Outes ca forza de todos vós.